O alcalde José Carlos Vidal, xunto co arquitecto municipal, acompañaban esta mañá membros da directiva do Club de Remo Puebla a supervisar as instalacións da sede do club, que foron pasto do incendio de hai 2 días. Segundo puideron constatar nunha primeira análise, a estrutura da nave está gravemente danada, polo que haberá que derrubala e reconstruíla prácticamente de novo. Efectivamente, as estruturas están moi dañadas, tan dañadas que non vai haber nada recuperable, vai haber que demolelo todo, pero bueno, digamos que un colapso inminente das instalacións non hai. Tristemente, a parte positiva que ten isto é que temos que loitar para construir un club novo. Isto hai que demolelo, xa nos están dicindo todos os técnicos, por activa e por pasiva, que hai que demolelo, entonces temos que loitar para que desde as administracións nos apoyen a facer un club sin apaños, porque este club en principio foi unha nave moi servicial, pero despois tuvo como 5 ou 6 reformas que ao final non deixaron de ser apaños. Entonces agora sí que temos que intentar que se faga algo que sea moi práctico para o deporte noso. Dende o club non agochan a súa tristura ante tales acontecementos. As instalacións quedaron totalmente destruídas polo incendio. Perdemos o 95% do material que tiñamos e que tardamos 46 anos en conseguir. Pero ademais dos importantes danos materiais, existen tamén outras perdas que serán irreparables. Hai moitísimas perdas irrecuperables, sobre todo tendo en conta que levamos 46 anos de historia. Eu desses 46 anos vivín 45 no club, entonces jamás recuperaremos o que está perdido aí. Dende o club agradecen as numerosas mostras de cariño recibidas estes días, tanto de veciños como de outros clubs e entidades de toda Galicia e incluso de fora. Que, digamos, cal é a parte positiva, entre comillas, desto, o gran apoio que estamos recibindo, que entendo que en parte é porque imagino que neses 46 anos algo fixamos ben. Entonces, o apoio que estamos recibindo a nivel do pobo, a nivel da comarca, a nivel galego, a nivel nacional, de todo o norte do Remo, vamos, eso é un cariño incalculable. É iso que nos está dando forzas para volver a empezar. Pedimos tamén a toda a xente que queira colaborar, que este pendente das nosas redes sociais do Club Remo Puebla, estamos en todos lados das redes sociais, porque aí vamos a ir publicando de que maneira a xente pode colaborar de todo tipo de axuda, sea ben recibida, o sea, dende €1 ata pois algún socio máis que se poda añadir á lista de socios e socios colaboradores, empresas que sempre estuveron pensando en patrocinarnos, pois este é o mellor momento para facelo. Toda unha serie de apoios que sen dúbida lles están a dar folgos nestes difíciles momentos e que os axudarán a sair adiante de novo. A marea verde do club non para ante calquera adversidade e de seguro que esta os fará máis fortes.